Boa tarde a todas e a todos. Benvidos á Deputación de Lugo e graciñas por achegarvos a esta convocatoria para celebrar o órgano de participación da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Eu, en primeiro lugar, vou a desculpar ao presidente da Deputación, que non pode atoparse neste momento con nós, polo cal me pide que vos pida desculpas, e tamén ao compañeiro José Luís Raposo Madalena, como sabedes, é o delegado da área de Medio Ambiente, que se incorporará dentro de un momento. E a continuación, pois vamos a poñer en marcha esta reunión co orde do día que temos establecido. Nos acompañan tamén responsables da área de Medio Ambiente, Luís Reija e Andrea Macho, como responsable das reservas. E, en primeiro lugar, pois tamén saludar os membros do resto de grupos políticos da Deputación de Lugo, Javier Jorge Castiñeira, que se atopa aquí con nós, e pedir desculpas porque non vexo a Mónica Freire Rancaño, pois pido desculpas no seu nome. Tamén darlle a benvida ao resto de persoas que se atopan entre nós, dende o Concello da Pastoriza, na figura de Primitivo Iglesias Sierra, o Concello de Abadín, José María López Rancaño, a Jorge Val Díaz, alcalde do Concello de Anfoz. Perdón? Si, estánme dicindo que falta xente, en todo caso eu os vou a nomear a todos para que nos quede tamén constancia dos membros do órgano. A José Ulla, alcalde do Concello de Begonte, Xosé María do Concello de Castroverde, Concello de Guitiriz, Marisol Morandeira, Concello de Guntín, María José Gómez, Concello de Lugo, Miguel, benvido, Concello de Meira, Agustín Méndez, Concello de Corgo, Felipe Labrada, Valadouro, temos aquí o seu alcalde tamén, a Edmundo Maseda, a Gloria Trigo, do Concello de Outeiro de Rei, e logo fora dos concellos xa a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galicia, a ADEGA, ao Sindicato Labrego Galego, a Comunidade de Montes en Mancomún de Santo Estevo de Parga, a Asociación Española contra o Cancro, a Asociación Galega de Custodia do Territorio, a Asociación Cultural Amigos do Patrimonio de Castroverde e a Sociedade Micolóxica Lucus, así tamén a Asociación Montes e Vales Orientais, a Asociación Espazo Agroecolóxico A Estruga e a Asociación Terras de Miranda. E agora empezamos xa cos puntos que temos referenciados na orde do día. E para eso, para aprobar a acta da sesión anterior, pois de paso a palabra a Andrea. Moi ben, boas tardes. O pasado 9 de decembro remitimos por correo electrónico aos membros do órgano de participación o texto íntegro da acta da reunión anterior, que se celebrou o 17 de decembro tamén. Non recibimos ningunha observación ou alegación por correo electrónico, entón penso que podemos dar por aprobada a acta da reunión anterior. Se estamos todos de acordo, aprobamos entón a acta da reunión anterior. Alguén que teña algo que aportar ou para a acta da sesión anterior, non? Moi ben, pois moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, que é a dación de conta dunha nova candidatura para a súa inclusión no órgano de participación. E así, neste ano, pois comentarlles que recibimos unha solicitude de inclusión neste órgano de participación por parte da Asociación Corripa, que hoxe, por motivos laborais, non pode estar con nós ningún dos seus representantes, e a que agardamos pois que na reunión do órgano reitor, que se vai a celebrar a continuación deste, se aprobe definitivamente a inclusión desta entidade no órgano de participación. E llevo a pasar a palabra a Andrea para que, como non poda asistir ningún dos representantes deste colectivo, pois brevemente nos fale de cales son os principais obxectivos que se fixan para entrar no noso órgano de participación.
Ben, neste caso, a Asociación Corripa solicitou o ingreso fai dúas semanas ao ámbito da Asociación Provincial e destacan como fins, entre outros, pois fins moi acordes coa filosofía de reserva da biosfera. O estudo da flora e fauna silvestres, organizar actividades lúdicas e formativas da nosa contorna natural, promover o voluntariado ambiental, coidar e promover a recuperación, protección, conservación e posta en valor dos aspectos culturais, sociais, ambientais, histórico-artísticos, antropolóxicos, etnográficos da zona, prestar especial atención á relación e integración entre a cultura e a natureza, colaborar con tantas persoas físicas, xurídicas, organismos e institucións, tanto públicos como privados, nacionais e estranxeiras, na consecución destes fins. Mataches, verdad, Andrea? Pois moitas gracias por indicarnos os fins primordiais deste colectivo, que son os que os levan precisamente tamén a pedir o seu ingreso neste órgano que nos atopamos. Continuamos co punto número 3, que é unha proposta sobre a programación de actividades para todos os públicos nesta reserva para a anualidade 2022. En ese sentido, pois, recordarlles que durante o presente ano, durante o 2021, e a pesar de todas as restriccións que tivemos a causa da pandemia, tanto restriccións da mobilidade como de permanencia en espacios pechados, e seguindo sempre as indicacións das autoridades sanitarias, que sempre se teñen en conta dende esta institución para a celebración de calquera actividade, levamos a cabo as que a continuación lles paso a relatar de xeito resumido, e logo, se algunha persona precisa algunha aclaración, a facemos por parte do servicio técnico. A primeira delas foron visitas de centros educativos ao Centro de Interpretación Terras do Miño, na que alumnos e alumnas do Máster de Actividades da Natureza da USC, o día 10 de novembro, e os 3 cursos de infantil e sexto de primaria do CEI plurilingüe de Río Torto, o 12 de novembro do 2021, visitaron tamén o Mazo de Santa Comba. Polo tanto, tuvemos visitas nos dous centros. Visitas tamén de asociacións e colectivos ao Mazo de Santa Comba, e dende o Servicio de Medio Ambiente e en colaboración co Servicio de Turismo a través do programa Coñece a túa provincia da Deputación, houve un total de 9 visitas ao Centro de Interpretación Terras do Miño e 9 ao Mazo de Santa Comba. Tamén se levaron a cabo actividades de educación e divulgación ambiental celebradas na Casa das Insuas de Rábade durante o ano 2021 e sempre ao abeiro do acordo de custodia do territorio que temos posto en marcha, levando a cabo un campamento medioambiental infantil en agosto do 2021, un obradoiro de reboco con barro en setembro do 21 e visitas ás Insuas do Miño dos colexios Andaina, da Coruña e Illa Verde de Lugo no mes de novembro. Fixéronse actividades de educación e divulgación ambiental da Reserva da Biosfera Terras do Miño celebradas en varios concellos do territorio que foron propostas polas entidades locais e asociacións do territorio, e así houve cursos en distintos concellos, como poido ser no Concello de Pol, que a súa proposta era un curso de licores e marmeladas, o de Muras, cun curso de plantas ornamentais, produción e cultivo das mesmas, o Sindicato Labrego Galego, cun curso de gandeiría regenerativa en Meira, e a Xornada de Alternativas Productivas no Monte en Mondoñedo. A Comunidade de Montes de Santo Estevo de Parga fixo unha proposta sobre fauna e flora na Reserva da Biosfera Terras do Miño. O Concello de Castro Verde, un curso básico de enxerto de verán. O de Xermade, un curso básico de enxerto de verán. O de Outeiro de Rei, un curso de cosmética orgánica sólida e artesanal. O Concello de Valadouro, un curso de iniciación ao mundo dos fungos. O Concello de Guitiriz, un curso de iniciación tamén ao mundo dos fungos. O de Castro Verde, un curso básico de poda de frutais. E o Concello de Río Torto, visita de alumnos do CEIPA Rodríguez de Infantil e Primario, Centro de Interpretación Terras do Miño e Mazo de Santa Comba no pasado mes de novembro. Ademais, tamén a Reserva da Biosfera tivo, como en anos anteriores, unha programación trimestral de actividades que se veñen levando a cabo no Centro de Interpretación
Terras do Miño e que neste ano 2021 se adaptaron, como en todas as actividades que se levan a cabo, a situación da pandemia, e así se celebraron 3 obradoiros online durante o primeiro e o segundo trimestre do ano, e tamén 15 actividades presenciais a partir de xuño do presente ano, do 21, destinadas tanto ao público infantil como ao público adulto e que contribuíron á sensibilización ambiental e á divulgación da reserva da biosfera. A proposta que se presenta de programación de actividades para todos os públicos na reserva da biosfera para o vindeiro ano, para 2022, consiste en varias accións. A primeira delas é a continuación durante o próximo ano das gravacións de cursos de diferentes temáticas para poder ofrecer eses contidos de xeito online e gratuito para aquelas persoas que non poden acudir ás actividades ou que desexan visionalas noutro momento. Por lo tanto, tamén chegamos así a un maior número de participantes. Tamén se propón reanudar a oferta aos centros escolares da provincia para que visiten o Centro de Interpretación Terras do Miño, así como os cadernos en formato digital de Terras do Miño que están dirixidos ao profesorado de educación infantil e primaria para que podan realizar as actividades sin a necesidade de desplazarse ao centro de interpretación no caso de que non sexa posible facelo. Tamén se propón ofertar aos centros educativos desta provincia a posibilidade de visitar, de cultivar e de recolleitar nun horto urbano ecolóxico. Estaría situado no Paseo do Río Rato e isto co obxectivo de fomentar unha alimentación saudable entre os máis cativos, pero tamén no conxunto das familias, así como o consumo de produtos ecolóxicos de calidade e de proximidade. Tamén se propón a continuación da colaboración co programa Coñece a túa provincia desta institución da área de turismo con visitas ao Centro de Interpretación Terras do Miño e Mazo de Santa Comba, así como a apertura dun prazo en xaneiro para que todos os concellos, entidades e asociacións da Reserva da Biosfera podan presentar xa no próximo mes as propostas de actividades en cada un dos 25 concellos desta reserva, fora do municipio de Lugo, co obxectivo de deslocalizar as actividades e leválas tamén así a todo o territorio. E, ademais, intentaremos que sexan executadas, pero tendo sempre en conta as restriccións que nos digan as autoridades sanitarias a causa da pandemia. Por lo tanto, estaría aberto ese plazo de presentación fora do que é o Concello de Lugo para a descentralización das actividades durante o vindeiro mes. E tamén a apertura dun prazo en xaneiro de 2022 para que o resto de concellos da provincia de Lugo que non pertencen a reservas da biosfera Terras do Miño e Ancares lucenses poidan optar á celebración de accións de educación ambiental nestes concellos para poñer así en valor o patrimonio natural da provincia e para promover accións de educación ambiental e, polo tanto, difundir o territorio que é reserva da biosfera no conxunto da provincia. E esta é a proposta que se vos fai. Se vos parece ben de cara ao ano que ven para poñerse en marcha no vindeiro ano, pois podemos informala favorablemente para que sexa aprobada posteriormente no órgano reitor que vai a ter lugar. Temos un punto de rogos e preguntas ao final, pero se tedes alguna cuestión en relación a este punto, eu casi prefiero que o falemos agora para non irnos hacia atrás na orde do día despois, así que se alguén ten algún apuntamento que facer, pois que pida a palabra. Vexo que non, entón, se vos parece ben, a informamos favorablemente para que sexa aprobada polo órgano reitor. No punto cuarto da orde do día tedes a presentación da memoria anual de actividades do ano 2021 da Reserva da Biosfera, é dicir, das actividades que se levaron a cabo durante o presente ano. Aquí nos gustaría presentarvos as actividades que se levaron a cabo na Reserva da Biosfera, que son case 60, e esta memoria anual de actividades vai a quedar, como sempre, arquivada na Diputación para que poida ser consultada por aquelas persoas que así o soliciten, porque teñan interés na mesma. Penso que todos tedes copia
do resumen destas actividades, así que non vou a lelas porque, como digo, son case 60, pero se algunha persoa aquí presente neste momento ou noutro ten alguna dúbida ou precisa alguna aclaración, pois con dirixirse ao Servicio de Medio Ambiente recibirá a atención que necesite. E podemos pasar así ao punto quinto, que é unha proposta de apertura do prazo para a presentación de iniciativas para celebrar o 20 aniversario da Reserva da Biosfera, que vai a ser no próximo ano, no 2022, xa que a Reserva Terras do Miño cumple 20 anos. E por ese motivo, pois, dende a Deputación vamos a organizar un calendario de eventos e de actividades para celebrar todo o traballo desenvolto neste territorio dende o ano da súa declaración, no 2002, co obxectivo de poder poñer en valor o patrimonio natural, cultural, etnográfico que temos nesta reserva, así como para divulgar todos os proxectos e traballos que se están a desenvolver dun xeito sostible e participado polos axentes no territorio, que abarca unha totalidade de 26 concellos da provincia, incluindo a capital, Lugo, e dentro tamén a organización das posibilidades orzamentarias do ano 2022. Por eso propoñemos abrir un prazo para que se presenten iniciativas que promovan a posta en valor e tamén para eso queríamos poder informar ao órgano reitor que este plazo nos parecía correcto que sexa durante o mes de xaneiro, a fin de poder aproveitar os meses restantes para celebrar este aniversario. E se o tedes saben, pois abriríamos ese plazo durante o mes de xaneiro para que se presenten as iniciativas. Alguén ten algo que aportar neste punto? Ben, pois entonces informaríamos a apertura de plazo durante o mes de xaneiro. Tamén no punto sexto, vos vamos a dar conta da convocatoria do 7º concurso de fotografía Sendeiros das Reservas da Biosfera, Terras do Miño, Ancares Lucenses, un concurso que, como sabedes, se ven celebrando xa dende fai 7 anos, por certo, con gran atino, pero acompañado de éxito, ademais, nas súas convocatorias, e o concurso do ano 2021 estivo adicado aos Sendeiros das Reservas da Biosfera, Terras do Miño e Ancares Lucenses, cun obxectivo claro, que era promover as actividades ao aire libre, nas que, ademais de cumprir con toda a normativa vixente, se poida manter o distanciamento social e se permita coñecer a riqueza do patrimonio natural e cultural das reservas, encaixando, ademais, perfectamente na demanda turística, na que, sen dúbida, a provincia de Lugo ten unha grande oportunidade, porque os visitantes cada vez reclaman ou reclamamos máis un turismo e unhas visitas cheas de experiencias persoais que nos permitan facer actividades ao aire libre para todos os públicos, sin masificacións, e sen dúbida no territorio desta provincia, no seu conxunto, pero de xeito, se cabe, máis sinalado, pois nas reservas da biosfera se dan as condicións óptimas para que o público se sinta atraído para vir, coñecer, permanecer uns días e disfrutar da nosa provincia. Por iso tamén este ano se reforzaron xa o anterior e era a liña de traballo que se viña mantendo as accións nese sentido. Se reuniu a comisión avaliadora deste concurso o día 26 de novembro e unha vez que se valoraron as 19 fotografías que se presentaron, se propuxo á Xunta de Goberno a concesión dos premios que a continuación vos decimos e que creo que vamos a poder ver as fotografías na pantalla. O primeiro premio foi para a obra Camino Primitivo de Lina Iglesias Forneiro, cun importe de 800 euros. O segundo para a obra Lagoa de Cospeito de Germán Limeres López, un premio con un importe de 500 euros. E o terceiro para a obra Cores de Inverno na Senda dos Muiños de Manuel María Balbás,
repito, Manuel María Balbás Naveira, con un importe de 300 euros. E xa sabedes, como en anualidades anteriores, que os criterios de valoración foron a composición, a originalidade e a calidade estética da imaxe. Unha vez resolto o concurso, o anuncio da súa resolución se publicou no Boletín Oficial da Provincia o día 13 de decembro, e unha vez presentada a documentación administrativa que se lle require aos 3 gañadores, se tramitará o pago dos premios. Ademais, como en anualidades anteriores, e para difundir as fotografías do concurso e ademais promocionar máis o territorio, se organiza unha exposición virtual deste 7º concurso, a que se pode acceder a través da web da Deputación e ademais se difunden a través das redes sociais. Damosvos conta no punto 7 da liña de subvencións en concorrencia competitiva para proxectos de posta en valor do patrimonio natural, cultural e paisaxístico da Reserva da Biosfera. Como xa lles adiantamos na reunión de decembro do ano pasado, a Deputación de Lugo convocou por primeira vez a liña de subvencións en concorrencia competitiva para entidades sen ánimo de lucro para o desenvolvemento de proxectos de posta en valor do patrimonio natural, cultural e paisaxístico das reservas da Biosfera, os Ancares Lucenses e Terras do Miño. O 25 de xuño, a Xunta de Goberno aprobou as bases e tamén os modelos para a solicitude que tiñan que rexer este procedemento de concorrencia competitiva. Logo desto, a Xunta de Goberno, nunha sesión que se celebrou o 13 de agosto, aprobou a resolución provisional da concesión destas axudas. Aprobáronse todas elas, salvo a da Asociación de Veciños San Esteban de la Mota, porque non superou a primeira fase de valoración. E dita resolución publicouse o día 20 de agosto no Boletín Oficial da Provincia, que tiña como número o 191. Finalmente, a Xunta de Goberno, na sesión de 1 de outubro, aprobou a resolución definitiva por un importe total de 45.000 euros, que era o que lle correspondía á liña de axudas para a Reserva da Biosfera Terras do Miño. Temos o cadro onde podedes comprobar pois, o solicitante, o importe solicitado, a actividade que levaba a cabo, o total de puntos acadados e a subvención que lle correspondía recibir polo tanto. Aínda que non se presentaron alegacións á resolución provisional, pois si se presentou un escrito por parte da Asociación Galega de Custodia do Territorio solicitando que poidera reformularse o proxecto presentado de acordo á subvención concedida. Isto, evidentemente, pois foi estudiado por parte do Servicio de Medio Ambiente, pero tamén por parte do Servicio de Contratación e Fomento, que ten moito que ver na resolución concesión de subvencións. Non se resolveu favorablemente, non se pudo atender esta, chamemos de reclamación, porque non estaba contemplado nas bases da propia convocatoria a posibilidade de modificar o proxecto inicial, é dicir, de modificar o obxecto da subvención. Por outra banda, porque tamén se recolle nas propias bases que obriga do beneficiario facer a execución do proxecto. No caso de non facelo, pois non poderá percibir a achega. Tamén se presentaron renuncias e as que chegaron ata o momento foi a da Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer de Lugo, de AFALU, para o seu proxecto Escola da Memoria, porque non tiñan o financiamento necesario, a Asociación Galega de Custodia do Territorio, por problemas de organización e xestión da entidade, a AMPA do CEI Virxe do Corpiño, por falta de colaboración de outras entidades para poder afrontar económicamente o proxecto, a do Centro Recreativo Cultural e Deportivo de Bamonde, por falta tamén do financiamento necesario. Das entidades beneficiarias, algunhas representadas hoxe aquí na reunión, pois, o igual que fixemos no outro órgano de participación, no dos Ancares, vos abrimos o micro por si queredes presentar algunha das actividades, pero de non ser así, o que sí que vos propoñemos é celebrar no vindeiro ano, Hola, José Luis. No vindeiro ano
pois unha xuntanza participativa na que se poidan expoñer as actividades que se levaron a cabo por cada un dos colectivos para poñelas en común e ver como nos podemos enriquecer uns aos outros e, en calquera caso, tamén facer unha valoración das repercusións que poideran ter. Agardamos que en positivo todas elas. Xa vos anticipamos que agora, a comenzos do ano 2022, vamos a iniciar todo o procedimento administrativo para sacar, para poñer en marcha esta liña de subvencións novamente. Teremos informados puntualmente e o faremos por un importe igual que o do ano anterior. Así está presente no orzamento da institución, que foi aprobado inicialmente o pasado mes e que entrará en vigor e, polo tanto, coa súa aprobación definitiva xa a principios de ano. E vexo que estabas levantando a man. Non sei se agora. Bueno, eu son representante da Sociedade Micolóxica Lucus, unha das entidades que obtivo unha subvención por un proxecto, e, bueno, explicando moi brevemente o proxecto que fixemos, aínda que a nosa asociación é unha asociación micolóxica naturalista e medioambiental, vai máis polo eido do estudio científico dos cogomelos, pois tamén hai unha parte dos cogomelos que é a parte gastronómica, que moita parte da cidadanía pois lle resulta importante, no, como produto. E neste eido o proxecto que fixemos foi dunha publicación titulada A cociña dos cogomelos na Reserva da Biosfera Terras do Miño, que está agora mesmo en imprenta a piques de saír, e que, bueno, creemos que ao final vai quedar ben porque aúna pois moitos conceptos en base á cociña e os cogomelos e a gastronomía, no? Concretamente, nesta publicación pois fixéronse moitas sinerxias tamén no ámbito da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Conseguiuse que establecementos da Reserva colaboraran tamén nesta publicación, establecementos de hostalería moi importantes, chefs moi importantes, que tamén puxeron aí a súa experiencia na cociña destes produtos, e, bueno, agardamos que saia dun momento a outro e podela presentar tamén. A última cousa que quería decir tamén é o mismo que dixen na Reserva da Biosfera de Ancares, que cando se saquen, que, por favor, na medida do posible, que se saquen o antes posible para poder desenvolver estes proxectos con viabilidade suficiente. Gracias. Moi ben, pois moitas gracias pola túa aportación. Como dixen antes, a intención é poder sacalo canto antes e podemos no primeiro mes intentaremos xa poder ter as bases aprobadas, porque ten unha tramitación, pero, bueno, se non é no primeiro mes, pois nos días inmediatamente seguintes, para que teñades todo o ano tamén para poder valorar e, en fin, executar todo o proxecto. En segundo lugar, eu tamén quería agradecerche o traballo que fixestes, porque creo firmemente que temos unha asignatura sin acabar de rematar, non digamos pendiente, porque algo se leva feito na provincia, pero sin rematar no mundo dos cogumelos e, máis significadamente, pois, en todo o que está relacionado coa gastronomía. Temos unha riqueza importantísima, temos que poñela en valor, primeiro, entre a nosa cidadanía, e non se me ocurre mellor fórmula que a que estades utilizando vos, que ter unha publicación, unha guía de uso sobre eses cogumelos e, ademais, facelo da man de cociñeiros ou chefs desta provincia, que seguro que fixeron aportacións interesantes. Así que, cando fagades esa presentación, estaremos encantados de poder achegarnos a esa publicación e divulgala tamén para que chegue o maior número de persoas posibles. Así que parabéns por ese traballo. Non sei se algún colectivo máis quere falar sobre a súa actividade. Se o pegas ben, funciona. Eu veño en representación da Adega e o noso proxecto era poñer un pouco, reivindicar e protexer para conservar os valados, os muros de pedra seca, que vemos que hai un montón de obras, que hai, os usos do terreo fan que vayan desaparecendo.
desaparecen porque consideranse que son obstáculos, máis que ver a riqueza ambiental e patrimonial que teñen. Entón, nos fixemos en Muras unhas xornadas, fixemos tamén un obradoiro de reconstrucción de valados e estamos editando un manual para que se publicará tamén xunto con un tríptico para ver especificamente na Reserva da Biosfera as tipoloxías que hai. É un pouquiño eso. E a verdade é que é importante verse, porque, aquí, non me quero estender, pero aquí en Lugo sí que hai proxectos en marcha, aquí cerca de Terras do Miño, que son o de eliminación de pasos de Adif, dos pasos a nivel ou a Ronda Leste, que van a afectar gravemente a estos muros que temos aquí. Igual que pasa aquí en Lugo, pois pasa en outros lugares. Entón, pois é un pouquiño para poñer a vista nestes elementos e intentar protexelos. Moi ben, pois moitas gracias, tendo en conta que non poderemos frear a evolución, pero sí protexer os elementos e singularmente eses peches tradicionais. É moi de agradecer o traballo que facedes, sobre todo para que se coñeza e se recoñeza. E ademais, se xa vamos a ter unha guía de uso práctica para saber alo menos como reconstruir a nivel usuario, pois a verdade é que estaría moi ben, porque antiguamente pois cada un se encargaba dos valados que tiñan nas súas terras, non? Pois polo menos intentar recuperar na medida do posible esa conservación do patrimonio. Pois moitas gracias. E alguén máis que queira intervir? Bueno, non vexo ningunha man levantada, polo tanto, continuamos e facémolo xa no punto 8, que é unha dación de conta dos fondos do Mecanismo Europeo de Recuperación, Transformación e Resiliencia para as reservas da biosfera. Como isto é un tanto extenso e aínda non están as convocatorias abertas, nin todo o proceso está en marcha, lle vou a ceder a palabra a Andrea para que, de xeito máis resumido, pois nos explique logo se tedes alguna aclaración. Contestamos. Gracias. Ben, en xullo deste ano, a Conferencia Sectorial de Medio Ambiente ratificou un reparto ás comunidades autónomas de 500 millóns de euros do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, habilitando por primeira vez con fondos europeos unha liña específica de 50 millóns de euros para todas as reservas da biosfera declaradas en España, que neste momento son 53. Ben, quen pode ser beneficiario desta nova liña de financiamento? En primeiro lugar, son as comunidades autónomas. Eses fondos repártense por cada comunidade autónoma. Neste momento, a Comunidade Autónoma de Galicia recibiu case 6,5 millóns de euros por estes fondos. O 13% dos fondos estatais viñeron para Galicia e, ademais, coa nova declaración da sétima reserva, que é a da Ribeira Sacra e Serras de Oribio e Courel. Pois ben, nese reparto valoráronse criterios que solicitamos dende as reservas da biosfera, como puderon ser perda de poboación, densidade de poboación, superficie da reserva da biosfera, taxa de paro e número de municipios integrados na reserva. Mantivemos varias reunións coa Dirección Xeral de Patrimonio Natural da Xunta de Galicia para ver como se podían facer este reparto de fondos. E o 1 de decembro deste ano, precisamente o día que se inaugurou a exposición das reservas da biosfera de Galicia aquí en Lugo, a conselleira informounos dos seguintes aspectos. Dos que son 6,4 millóns de euros, a metade do orzamento, 3,2, destinarase a unha convocatoria de axudas para os 86 concellos que están nalgúnas das 7 reservas da biosfera de Galicia, pero tamén haberá unha liña para entidades sociais, ambientais e montes veciñais. Non sabemos se serán dúas convocatorias distintas ou unha mesma convocatoria con dúas liñas de financiamento. Por outra parte, a propia Xunta de Galicia é xestora das reservas da biosfera de 3 reservas, a do río Eos cos Terras de Eurón, a de Lleres Xurés e da Ribeira Sacra. E que para esas 3 reservas, seguindo ese reparto estatal, gardan 1,3 millóns de euros. E logo, para as 4 reservas da biosfera
que non dependemos da Xunta de Galicia, que estamos nese caso Terras do Miño, os Ancares lucenses. Por outra banda, a área de Allariz e, ademais, Mariñas coruñesas e Terras do Mandeo, teremos que concurrir a unha concurrencia competitiva de 1,8 millóns de euros. Tanto a convocatoria que saia para os órganos xestores como a dos concellos e entidades sociais e ambientais, a Consellería está traballando nese tema e agarda que a primeiros do ano que ven teña xa publicadas e aprobadas esas convocatorias. Polo cal, pois, dende a Deputación, no noso caso, Xestión das Reservas e Servizo de Medio Ambiente, pois estaremos a vosa disposición para preparar documentación ou axudarvos a tramitación dos proxectos que queirades presentar para intentar captar o máximo número de fondos para este territorio. Moi ben, pois gracias, Andrea. Eu vou a aproveitar a ocasión para felicitar o traballo que están facendo dende o Servicio de Medio Ambiente, traballando en conxunto co resto de reservas da biosfera de Galicia, pero puntualmente polo que levan feito para este reparto de fondos, porque o certo é que os criterios que se escolleron foron propostos, non sei se todos, pero prácticamente supoño que na súa maioría polas reservas, evidentemente están pensados para o territorio no que habitamos, e creo que foi todo un éxito que se acadara un reparto en base a eses criterios. Por lo tanto, o traballo de por sí xa é un éxito e agora pois queda agardar a que se abran as convocatorias e estar atentos, e como dixo Andrea, e como ten manifestado en numerosas ocasións o compañeiro José Luís, responsable desta área dende Medio Ambiente, se estará a disposición do territorio para poder axudarvos na medida do posible na tramitación das axudas, pero vamos a agardar a que saian as convocatorias, ver cales son os requisitos e a partir de aí poñernos en marcha, pero poñernos en marcha con vos para axudar cos proxectos que vos presentedes máis alá dos que presenten o propio órgano xestor, que tamén acudirá a unha concorrencia. Funciona así para todas as partes. Si alguén necesita alguna aclaración neste punto, ata onde se sepa, pois a facemos, e se non, en canto empecen a aclararse un pouco máis as dúbidas, teredes información puntual da mesma. Se alguén quere tomar a palabra. Bueno, pois continuamos entón, e facémolo coa dación de conta dos procedementos de avaliación ambiental de parques eólicos na Reserva da Biosfera. Lle paso a palabra novamente a Andrea. Ben, este ano 2021, moitas reservas da biosfera españolas mostramos a nosa preocupación pola gran cantidade de solicitudes de tramitación de instalación de parques eólicos e infraestructuras de evacuación nos nosos territorios. Por esa razón, 12 reservas da biosfera españolas, entre as que están Terras do Miño e Ancares lucenses, nos puxemos a traballar neste tema e remitimos unha carta ao secretario do programa MAP a nivel internacional, Miguel Klusener, o 18 de xuño, no que solicitábamos unha relectura do marco estatutario da Rede Mundial de Reservas da Biosfera, que se aprobou no ano 1995 coa Estrategia de Sevilla. Nesa estrategia, por exemplo, recomendábase a nivel de cada reserva da biosfera determinar cales eran os intereses das diferentes partes interesadas e integralas aos procesos de planificación e adopción de decisións na administración, realizar unha avaliación dos produtos naturais e os servizos das reservas da biosfera e, sobre esa base, promover medios ecolóxicamente sanos e económicamente viables de extraer beneficios para as poboacións locais, e garantir que os beneficios obtidos grazas á explotación dos recursos naturais se distribuísen equitativamente entre as partes interesadas. Ademais de enviar esta carta, que aínda estamos esperando resposta por parte do Comité Internacional, o Consello de Xestores solicitamos ao Comité Español do Programa MAP
un informe ao Consello Científico que ten representantes de todas as comunidades autónomas con reservas da biosfera declaradas, que elaborase un estudo sobre a viabilidade deste tipo de instalacións no territorio, non só eólicas, senón tamén fotovoltaicas e termosolares. Hai outras reservas da biosfera que teñen tamén outra problemática. E, finalmente, o Comité Español, que se reúne todos os anos en setembro, acordou o encargo deste estudo que comentábamos antes con Paco Cantos, corresponsable do Ministerio, que xa está encargado e se espera que este rematado en setembro do ano que ven. Polo cal, por parte da Reserva da Biosfera, ademais de seguir presentando informes nos procedementos de exposición pública, que para que vexades, tedes aquí un plano que preparou o meu compañeiro Rubén de todos os parques eólicos, 20 que informamos este ano, e a súa distribución na Reserva da Biosfera Terras do Miño e a de Ancares, vale? Pois estamos á espera dese informe do Consello Científico para poder tamén ter argumentos válidos e contrastados científicamente para poder informar adecuadamente todas estas novas instalacións. Gracias, Andrea. Non sei se algún dos presentes precisa alguna aclaración máis a respecto deste punto. Sí? Si en relación con este tema, eu creo que procede agora e logo xa non temos que tratalo en rogos e preguntas, digo, para non andar cambiando de temática. Gracias. Vale, moitas gracias. Bueno, na reunión de fai un ano por parte do Sindicato Labrego Galego traíamos o tema do peche do Colexio de Bamonde, non sei se vos acordades, algúns dos que estabades naquela reunión. Naquel momento falábamos efectivamente do peligro que era o peche de servicios e a eliminación de servicios para o despoboamento. Pois cada vez vai pasando o tempo e resulta que as cousas non son casualidades. Non son casualidades. Efectivamente, cando según vamos despoboando as zonas de reserva, temos moito máis fácil que agora proxectos como os que nos están planteando de parques eólicos vayan adiante. Por parte do Sindicato Labrego, estivemos estes meses traballando coa Diputación, dirixindo peticións de informes, dirixímonos tamén ao Ministerio, de feito, o acordo de encargar o estudio tamén é a raíz das incidencias que abriron coas nosas peticións. E, registramos de cara a esta reunión para que se fixese un pronunciamento por parte deste órgano e un acordo por parte do órgano de xestor para participar máis no tema do informe. Non sei se vos chegou escrito, Tedelo. Hoxe pola mañá recibimos 2 escritos dirixidos á Reserva da Biosfera dos Ancares Lucenses. Non sei se foi un erro na presentación, veu por duplicado. Era o mismo texto. Veu por duplicado. Corrixeuse hoxe, pero era o mesmo tempo. E leevos moi brevemente o que pedimos, porque entendemos que é moi importante a participación da reserva e a participación da xente que estamos no territorio. E, ao mesmo tempo, ademais, está se dando movimentos moi importantes. Por exemplo, estes días coñecemos todos o informe do Consello da Cultura Galega que recolle as reivindicacións de todo o movimento que está habendo contra esta invasión eólica, que xa lle chamamos. Co cal é moi importante que todos camiñemos no mesmo sentido para que se paralice este tema. No escrito, era a raíz do informe que se vai a facer, que por parte do órgano xestor solicitar unha moratoria á Administración galega á hora de emitir as declaracións de impacto ambiental sobre os proxectos industriais en tramitación a data de hoxe sobre os territorios dentro da Reserva da Biosfera, mentras o Comité Científico non publicou os resultados do estudio sobre a viabilidade das instalacións eólicas, fotovoltaicas e termosolares, incluída a repotenciación ás infraestructuras asociadas en territorios declarados de Reserva de Biosfera en España, que se acordou o 24 de setembro, como comentabas. Solicitar, por parte do órgano xestor, e acordar por parte deste
órgano de participación, a redacción e a difusión dun comunicado oficial onde se apoia esta petición, a paralización e unha moratoria mentres que non estiña feito este estudio. E, ao mesmo tempo, tamén solicitar a participación nese estudio e tamén facilitar aos agentes do territorio proporcionar información da que dispoñamos. Digamos que haxa unha información máis fluida para a elaboración dese estudio. Bueno, pola miña parte, máis nada. O pronunciamento deste órgano e a petición ao órgano xestor deste acordo. Ben, foi abordado efectivamente un escrito idéntico a este no órgano de participación e logo no órgano reitor, e nas tres cuestións que se plantexan, ao igual que manifestamos no órgano de participación anterior, creemos que a participación no informe xa se está facendo, porque todas aquelas cuestións que nos están solicitando, tanto de colaboración como de información, se lles están dando e facilitando a través dos axentes no territorio sempre que é necesario. Me consta que o Servicio de Medio Ambiente está moi pendiente da evolución desta cuestión, pero xa está en marcha dende o mes de setembro, e pedir unha participación integradora dentro do que é o equipo que o este elaborando, a verdade é que non o vemos neste momento porque xa se está facendo, pero a colaboración absoluta por parte do Servicio de Medio Ambiente, tal e como xa se manifestou en moitas ocasións. E publicar un comunicado oficial ao respecto, mentras o informe non este realizado, tamén nos parece que o mellor o deberamos de deixar en stand-by, non abordalo agora, mentras non este rematado ese informe, tendo en conta que si se fai publicación de todos os acordos que se fan nestes órganos. Polo tanto, referencia a eso vai haber, pero non como un comunicado explícito, porque nos faltan mimbres para acabar de facer o cesto, non? Mentras non este o informe en riba da mesa. Logo, outra cuestión que plantexades de solicitar unha moratoria para a declaración de impacto ambiental para os proxectos industriais, pois a verdade é que si nos parece axeitado poder tramitar esa petición de moratoria en tanto non este o informe rematado. Dime. A solicitar a moratoria. Claro que mentres que non se teña o informe non se pode facer pronunciamentos con respecto ao informe, pero digo con respecto á moratoria. Sí, pero tomarás o acordo e na publicación que se faga das reunións constará. Vale. Vale, gracias. Gracias. Unha intervención máis con respecto ao punto, si, adiante. O que dicía a compañeira, que ademais, bueno, que a moratoria debería estenderse un pouquiño máis, porque a día de hoxe xa se teñen alcanzado os obxectivos, que se marcan para a enerxía renovable de aquí ao 2030, entón consideramos que a moratoria non ten que ser ata setembro, non ten que ser ata a data no que se faga ese informe, senón que tería que ser un pouquiño máis, porque xa a día de hoxe xa non é necesario ter máis instalacións de enerxía. Outra cousa, o que consideramos é que a día de hoxe estáse deixando na mans das promotoras facer a avaliación de estudio ambiental para que, é dicir, o que hai nas zonas, estamos vendo que se están eliminando, que realmente tería que ser a Reserva da Biosfera quen teña un estudo que certifique, que faga un levantamento dos valores ambientais e patrimoniais que hai en toda a Reserva da Biosfera. Non deixalo en manos dos promotores, porque non sempre van a axustarse realmente á realidade. Ademais, tamén e que a evaluación de impacto ambiental inclúa as sinerxias de todos os parques eólicos, como influen todos os parques eólicos no conxunto da Reserva da Biosfera. Non únicamente os que estén máis próximos, senón a toda a Reserva da Biosfera. Ben, recollemos tamén a proposta para darlle traslado ao seguinte órgano, entendendo que, ao igual que aconteceu no órgano que vimos de celebrar pola Reserva de Ancares, solicitar a moratoria, quero pensar que se fará nos mismos
termos, e no tocante que dis das sinerxias de todos os parques, Andrea nos pode aclarar un pouco máis, pero na reunión que celebramos antes desta, pola mañá, para outra reserva da biosfera, xa nos aclarou tamén que se facía das sinerxias de todos os parques, non só do territorio onde están ubicados, sino tamén dos territorios limítrofes, aínda que non teñan a ubicación en sí do parque, etc. O sea que o estudio, eu creo que nese sentido é amplio, pero en todo caso lle cedo a palabra a Andrea. Sí, o tema que dis da falta de avaliación das sinerxías entre os efectos dos parques eólicos que se están a tramitar é absoluta. Eu apuntei aquí algunha das conclusións que establecemos no servizo cando estudamos esa documentación técnica que, segundo a Lei de Avaliación Ambiental Estatal, a teñen que presentar os promotores. Logo somos os técnicos os que temos que xulgar de alguna maneira se ten base científica e coherente ou non a ten, que en moitos casos non é así, vale? Dos informes de todos os parques eólicos que vedes que informamos este ano, podemos concluir a fragmentación de proxectos eólicos. Existen proxectos que se presentan fora das áreas de desenvolvemento eólico aprobadas no Plan Sectorial de Galicia. Nas análises de alternativas non se justifica adecuadamente a alternativa cero, que é a alternativa de non facer o parque. Non consideran a zonificación da reserva da biosfera e tampouco a zonificación da propia Rede Natura. De feito, en algúns casos, como vedes neste mapa, bordean a nosa reserva da biosfera e a Rede Natura 2000, impedindo nun futuro a posible ampliación que sí ou sí a Xunta de Galicia algún día terá que abordar. Tampouco teñen en conta, sí poden ter en conta proximidades de aeroxeradores a núcleos de poboación, a vivendas dispersas, non? E a falta de avaliación de efectos sinérxicos. Eu penso que nin eles mesmos saben todos os parques que se están tramitando. E a nós costanos moito saber cales afectan uns aos outros, porque tampouco temos ese coñecemento. E si que botamos en falta desde a Administración, pois que unha vez que informamos un parque eólico, mandamos o informe e nunca máis voltamos a saber nada. De feito, non sabemos se seguen en tramitación, se xa houve outro organismo competente que paralizou a súa tramitación. Entón, sabemos que as asociacións facedes un verdadeiro esforzo por estar pendente tamén destes procedementos para presentar as vosas alegacións, pero que nos non temos moita máis información ca vos, vale? Sí. O último que decías, era importante que por parte da Diputación se personara nos expedientes. É dicir, presentar as alegacións, pero pedirse considerado interesado nos expedientes, precisamente para ter esa información de como rematan, non rematan e todas as tramitacións que se van levando a cabo neles. Tamén era importante propoñer eso, o acordo de personarse en todos os expedientes que afecten ás reservas. Ben, pois tomamos nota tamén para consultar cos servicios da Casa esa posibilidade de dar traslado en primeiro lugar ao órgano reitor que se celebrará a continuación. Se ninguén máis pide a palabra neste punto, avanzamos logo na orde do día e pasamos ao punto 10º, que é a presentación dos resultados do proxecto de hortas urbanas ecolóxicas no Parque do Río Rato, que, como sabedes, dende o Servicio de Medio Ambiente da Deputación de Lugo están xestionando estes hortos urbanos cun proxecto que pretende acadar a mellora e posta en valor destes espacios da institución provincial. O que se pretende é acadar os seguintes obxectivos, buscando sempre unha aposta pola xestión e un modo de vida que están relacionados coa agroecoloxía e facendo que as persoas que participan nestes hortos se vayan concienciando e trasladando tamén isto aos seus achegados. Os obxectivos que se perseguen principalmente é proporcionar ás persoas, aos colectivos, aos colexios, espazos libres e alternativos que lles permitan realizar estas actividades físicas, pero tamén mentais, en contacto coa natureza, mellorando así a súa calidade de vida e fomentando unha alimentación e hábitos de vida cada vez máis saudables, así como, ao mesmo tempo,
dar a coñecer aos usuarios e usuarias os coñecementos necesarios para poder ter un horto e mellorar nas boas prácticas agrícolas. Ao fin e ao cabo, ven sendo como unha pequena escola relacionada co mundo da horta. Tamén se persegue o obxectivo de ofrecer un espazo de lecer, de actividade para todos os veciños e veciñas do Concello de Lugo e dos seus arredores que resulten, en definitiva, beneficiarios deste servicio. Favorécese, así mesmo, a participación cidadá, o desenvolvemento sostible, xérase un importante espacio de biodiversidade, que isto está de acordo co Plan de Acción da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Promovemos as boas prácticas agrarias, algo evidente a través da agricultura ecolóxica, contemplando sempre o aproveitamento de residuos, me refiro a residuos orgánicos, fomentando o aforro da auga e os manexos tradicionais, co uso de variedades fundamentalmente locais. Como dixen antes, se promove unha alimentación e hábitos de vida saudables. Impúlsase un maior coñecemento e respeto polo medio ambiente e promóvese unha horticultura didáctica. Repítome, pero, en definitiva, a modo de pequena escola de cara á comunidade educativa tamén. Na actualidade, estáse traballando xa no terceiro procedemento de concesións de hortas urbanas, dirixido ao público en xeral, e co que se pretende rematar a concesión de uso da totalidade dos 150 hortos do Parque do Rato. E, ademais, este proxecto de hortas ecolóxicas dispón dun servicio de dinamización e de posta en valor que o que busca é proporcionar ás persoas, aos colectivos e colexios, espazos de lecer onde se fomente tamén a participación cidadá entre os seus componentes. E a continuación, e para esta cuestión, para aclararnos máis como están funcionando e a experiencia tan positiva que nos están aportando, pois debo ceder a palabra a Luís Reija, que é o xefe de Servicio de Medio Ambiente, e tamén a Juan Carlos Llamazares García, que é da empresa Agrotecnia, que é a responsable da dinamización deste proxecto, que nos van a expoñer os resultados que se levan acadado neste último ano de proxecto. Cando vos queirades, Luís ou Carlos, non sei quen comeza. Moi brevemente, simplemente para eso, recordar un pouco os antecedentes deste proxecto. Viñamos dunhas hortas urbanas que non estaban en desuso. En a actualidade, despois das reformas efectuadas, pois hai 150 hortas de aproximadamente 30 metros cuadrados para poder traballar. Na actualidade contamos con máis de 100 usuarios nos hortos do Rato e agardamos que durante o mes de xaneiro pois podamos contar xa cos 150 hortos ocupados, non? É unha das iniciativas que, desde logo, desde o servicio nos dá máis, pois nos estimos máis orgullosos porque vimos dunha situación na que estaba un pouco en abandono eses hortos e agora pois acadamos unha dinamización e eu penso que unha satisfacción por parte dos propios usuarios importante. Penso que Carlos ten preparado unha pequena presentación para que vexades un pouco máis polo miúdo como son esos resultados e como vimos traballando desde hai un ano nese asunto. Entón, voulle ceder a palabra para que realice a presentación. Moi ben, pois creo que ademais xa nos funciona o ordenador outra vez, o sea que cando queiras, Carlos. Boas tardes a todos. Non sei, sí, se me escoita. Boas tardes a todos. Eu son Carlos Llamazares, técnico da empresa Agrotecnia, encargada por el Servicio de Medio Ambiente de la Diputación de Lugo para a gestión dos hortos urbanos, co que pretendemos que sean, podemos pasar aí la siguiente, que sean unos espacios, como ben dixo Pilar, unos espacios educativos e de reencontro entre diferentes tipos de culturas e de diferentes xeracións. Comentar unha investigación realizada por la Fundación Británica de Nutrición
determina que actualmente los niños saben poco de los orígenes de los alimentos. Llegan a creer incluso que el pan, el vino y la pasta se obtienen de los animales. Co que pretendemos que nos hortos esa diferencia de xeneracións seña máis curta. E sempre co eixe central da agricultura ecológica, con técnicas de cultivo respetuosas co medio e co uso de variedades locais. Podémola pasar a seguinte, Andrea. Como comentou Pilar na propia presentación, proporcionan alimentos frescos, generan empleo, reciclan residuos urbanos, crean cinturones verdes y fortalecen la resiliencia de la ciudad frente al cambio climático. Coa xestión se pretende un control e seguimento da recollida e manexo e secado das sementes, dos propios compactadores, das estruturas comuns, así como da dotación de plantas entre os propios horteláns. Tamén se pretende un uso coherente do horto según o reglamento publicado. E mantemento das zonas comuns nas que se utilizan para divulgaciones e para plantaciones incluso comuns de plantas aromáticas, como pode ser o exemplo. En canto a orientación e asesoramento da empresa, facemos un seguimento das plantacións, unha analítica primeira do solo para ver un pouco as composicións e as carencias do propio solo, así como a formación en agricultura ecológica, obradoiros prácticos e realización de itinerarios pedagóxicos. Depois facemos unha serie de formación impartida, que podemos ver o listado na seguinte diapositiva. Hai unha serie de formacións que damos ao largo de todo o ano, de distintos tipos. Non volas vou ler todas porque, na seguinte tamén aparecen máis listado de formación, e vemos un pouco as fotos da impartición desas formacións que damos ali na zona dos hortos. Vemos algunhas de diferentes días. Nada, podemos ir pasando na formación e temos algúns obradoiros que recalcamos algúns especializados, como pode ser este que demos que nos lo deu o don Roque García Soalleiro, catedrático da Universidade, referente ao tema que, contemplamos hoxe da reserva da biosfera. Outro dado por don Manuel Cancio, o director técnico do CRAEGA en cultivo ecológico. Bárbara Álvarez, técnica da empresa Ecocelta, de sustratos ecológicos tamén. E tamén a nosa compañeira Sabela, que é educadora social, que nos impartiu un obradoiro no día de San Xoán, cas tradicións. Todo isto seguímoslo con un protocolo COVID, como nos obriga un pouco o momento actual. E nada, comentaros que nos dous comentarios pequenos agora no final, que nos momentos de maior auge da agricultura urbana están ligadas un pouco nas crisis económicas e nas energéticas. E que si las cosas nos hacen bien, los huertos urbanos se pueden convertir en la trastera de las ciudades, abandonados, degradados y cubiertos de escombros, que es lo que intentamos que eso non ocurra. E nada máis, pola miña parte, se hai algunha pregunta Moi ben, pois... moitas gracias. Gracias a ti, agardando que non suceda isto que estabas comentando últimamente, que os hortos poidan seguir vivos. Vexo que hai unha palabra pedida, así que facemos o primeiro turno. Mira, dende a Sociedade Micolóxica Lucus, a verdade é que estamos bastante preocupados polo entorno dos hortos. Xa o comentamos na sesión do ano anterior do órgano de participación,
Nós facemos moitas actividades, igual que outras entidades, no entorno dos hortos. Non? Moitas actividades divulgativas de estudo e divulgación dos cogomelos e de outros organismos. Sacamos xente ali e normalmente explicámoslle a xente que é o noso labor, pois o valor tan grande patrimonial que temos no contexto da Reserva da Biosfera de Terras do Miño e concretamente no entorno do Centro de Interpretación Terras do Miño e dos hortos urbáns que hai ali. Non? É un patrimonio moi importante, un patrimonio natural moi importante, que compoñen bosques autóctonos moi importantes, teñen un componente etnográfico, como decía a compañera da adega, cos muros tamén que se teñen ali, con pedra de pizarra, etc. Hai mananciais que a Reserva da Biosfera de Terras do Miño se caracteriza precisamente polos usos da auga, sempre estamos coa auga, e así. E o que solicitamos da Deputación e da empresa encargada é que se teña o máximo respecto co entorno. E digo isto porque os hortos urbáns dícense que son hortos ecolóxicos. Nos o que se fai dentro dos hortos non somos quen, precisamente a empresa que acaba de falar, pois sabe moito máis que a nós desto. O que se fai dentro nos non nos compete. E, ademais, nos parecen moi ben os obxectivos dos hortos, nos parecen positivos, nos parecen perfectos. O que nos decimos é fora. Nos xa o ano pasado, dende a Sociedade Micolóxica Lucus, expuxemos a nosa colaboración total e leal coa Deputación e coa empresa tamén encargada para garantir esta protección dese medio natural tan importante que hai ao redor dos hortos urbanos. Porque os hortos son ecolóxicos, efectivamente, a agricultura que se fai ali é ecolóxica, pero hai que tamén ter unha sinerxia co entorno, porque non hai que olvidarse que os hortos do rato están nun sitio estratégico, é dicir, forman parte eles mesmos dun ecosistema que está formado por árbores, por plantas, por fungos, etc. Entón, nós o que queremos é que este ano, ademais, o ano pasado o dixemos e se nos mandou directamente a ler o BOP. Teño que decir que a Sociedade Micolóxica Lucus, cando falamos, nos equivocamos, lóxicamente, ou podese non estar de acordo, pero cando falamos sabemos do que estamos a falar. Xa tiñamos lido o BOP, xa tiñamos lido o regulamento. Volvémolo a ler, por se acaso se nos escapar algo. E unha vez lido por segunda vez, volvemos a ter esta preocupación polo entorno dos hortos. Entón, o que pedimos é que se teña máximo respeto polo entorno fora dos hortos. E segundo, damos toda a nosa colaboración leal á Deputación e á empresa que o xestiona para que isto sexa así. Moi ben, pois recollemos o testigo no sentido de intentar dar un paso e protexer ese entorno, pero antes lle quero dar a palabra a Luis Reja, xefe de Servicio de Medio Ambiente. Gracias. Agradecer desde logo a disposición da Sociedade Micolóxica Lucus na súa colaboración. Somos colaboradores desde antigo e sí que me gustaría que noutro foro, non lóxicamente pois podamos debatir esas iniciativas que desde a Sociedade Micolóxica Lucus nos queren facer chegar. Desde logo, desde o área de medio ambiente, sendo eu o responsable neste momento, pois en ningún momento queremos que o entorno do rato ou de calquera das outras múltiples zonas verdes que se están mantendo desde a nosa área se faga ningún tipo de actuación ou de manexo sobre esas áreas que non teñan que ver, que non sexan acorde á conservación, porque ao final somos un servicio de medio ambiente, non nos dedicamos a outra cousa máis que a conservar o entorno que nos corresponde. Entón, eu invito a José, que sabe que a nosa porta sempre está aberta, e invito a que nos fagan chegar as súas inquedanzas, e desde o Servicio de Medio Ambiente trataremos de compatibilizar o que nos propoñan. Sí, pediu a palabra a Carlos tamén da empresa. O sea, total colaboración tamén. O sea, calquer cousa que podamos colaborar sin ningún problema. Moi ben, pois recollida esa aportación, pasamos
o seguinte punto da orde do día para que Andrea nos dé conta das actividades da Rede Española das Reservas da Biosfera. Este ano 2021 o traballo da Rede Española das Reservas da Biosfera estivo moi centrado en actividades de celebración do 50 aniversario do programa MAP, entre outras o calendario en colaboración con National Geographic, que todos os concellos recibistes unha publicación a principios deste ano. Outro tema, por exemplo, pois a publicación na revista Quercus de actuacións de interese na rede española, neste caso a Reserva da Biosfera Terras do Miño estivo representada por Martiño Cabana, biólogo e membro da Asociación Galega de Custodia do Territorio. Dende o Ministerio están preparando tamén un libro conmemorativo do 50 aniversario no que a Reserva de Terras do Miño colaborou co seu traballo de campus de emprendemento sostible e as actividades de divulgación e educación ambiental que facemos. Ademais, a Rede Española organizou a primeira convocatoria de recoñecementos de reservas da biosfera. Remitimos toda esta información por correo electrónico. E a nivel de traballo máis técnico, pois actualizamos toda a información da Reserva da Biosfera da Rede Iberomap. Tivemos tamén que facer o informe do sistema de indicadores que avalía todas as reservas da biosfera españolas cada 2 anos. Traballamos tamén no tema do reparto dos fondos con varias convocatorias telemáticas para garantir que os fondos se distribuísen equitativamente do mellor xeito posible nas 53 reservas da biosfera españolas. Tamén traballamos a nivel de rede estatal no grupo de traballo que comentamos dos parques eólicos. E, ademais, o Comité Español do Programa MAP remitiu 2 comunicacións á Reserva da Biosfera Terras do Miño, unha relativa a unha incidencia en humedais da reserva que presentara a Asociación Terracha Sostible en abril de 2020 e outra relativo aos parques eólicos que o Sindicato Labrego Galego solicitara informe, que foron os Epotas 2, Penaombra, Vilachá, Mistral, Nordés e Santuario. Hoxe acompáñanos Paco Cantos, o secretario do Comité Español do Programa MAP, en representación do Ministerio de Transición Ecolóxica. Paco, non sei se me esquecí, se me olvidé de alguna actividade que creas que sea importante destacar. Bueno, yo creo que el resumen lo has comentado tú. Se ha centrado el año en el 50 aniversario del programa MAP. Seguimos trabajando. Bueno, yo creo que es importante en este órgano de participación comentar que el proceso de distribución de los fondos del PRTR ha partido desde el Consejo de Gestores, es decir, los criterios de distribución de los fondos se aprobaron en el Consejo de Gestores, fueron ratificados por el Comité Español del Programa MAP, el cual únicamente pidió que se incluyera la Reserva de la Biosfera de la Ribeira Sacra, que se iba a declarar próximamente, es decir, los criterios de distribución de fondos por comunidades autónomas se hicieron en función de lo que el Consejo de Gestores pidió. El Comité MAP únicamente dijo que habría que incluir a Ribeira Sacra, que se iba a declarar 2 meses después de que esto se aprobara, y también una distribución de los fondos de las reservas interautonómicas. Fueron los 2 matices que incluyó el Comité MAP y tal cual fue la propuesta del Consejo de Gestores, fue finalmente aprobada por la Conferencia Sectorial de Medio Ambiente. Es decir, que la participación en este caso en la distribución de los fondos de las reservas de la biosfera ha sido total. Entonces, quiero decir, esto sí que es un éxito para todos. Quiero decir que tenemos que estar todos orgullosos de que esto haya sido así. Por lo demás, bueno, el 50 aniversario pues es sencillamente un empujón para las reservas y que les ha dado mucha visibilidad y que se está viendo en el apoyo que están recibiendo desde las administraciones, precisamente, bueno, en parte por estos fondos. Y una cosa que es importante es que se van consolidando y van siendo ya consideradas por las administraciones como lugares de elección para ejecutar proyectos y para desarrollar proyectos que sean luego modelos en otros territorios. Muy bien, gracias Paco. Seguimos, ¿verdad?
Ben, pois, o último punto da orde do día, antes de regos e preguntas, é a dación de conta da actividade da Rede de Reservas da Biosfera de Galicia. Cando queiras, Andrea. A nivel galego tamén traballamos no Comité de Coordinación da Rede de Reservas da Biosfera de Galicia. Agora somos 7, coa Ribeira Sacra. Tivemos reunións de traballo e estableceronse grupos de traballo relativos ao 50 aniversario do programa MAP, da marca de calidade, un grupo de traballo específico para a zonificación e para a ampliación de reservas da biosfera. De momento estaba a Reserva da Biosfera da Allariz, Mariñas Coruñesas e Ancares Lucenses co tema da ampliación, pero non tivemos de momento apoio pola comunidade autónoma e esperamos o ano que ven comezar este traballo. Ademais, colaboramos co CEIRA tamén, co Centro de Divulgación Ambiental de Galicia, nun ciclo de conferencias Somos Biosfera. Cada día presentábamos os traballos que realizábamos en cada reserva de biosfera galega e tamén de agradecer as reunións que mantiveron dende a Dirección Xeral de Patrimonio Natural cos xestores das reservas para o tema das convocatorias dos fondos europeos que veñen para o ano que ven. Finalmente, o último acto que tivemos da Rede de Reservas da Biosfera de Galicia foi o pasado 1 de decembro coa inauguración da exposición da Rede Galega de Reservas da Biosfera que circulará polas principales cidades galegas durante estes meses. Esperamos que tamén os concellos máis pequenos poidan disfrutar desta exposición a partir de xaneiro, febreiro do ano que ven. Moi ben, pois moitas gracias e chegamos ao último punto que rogos e preguntas, aínda que xa fomos atendendo aquelas cuestións que xurdían en relación cos diferentes puntos da orde do día. Se alguén necesita formular alguna pregunta ou que se lle aclare calquera outra cuestión, é o momento de facelo, así como se quere trasladar algún rogo para que sexa tido en conta. Sí? Sí. Hola, sí. Nada, eu era, bueno, facer máis ben un rogo, unha reflexión, porque fai uns meses saliu unha nova na prensa e tamén sacou a raíz disso tamén saliu unha nota de prensa da propia Xunta de Galicia, da Dirección Xeral de Conservación da Natureza, bueno, Patrimonio Natural agora, na que se informaba de que van vir fondos europeos e que se van invertir, bueno, especificamente nunha obra na Lagua de Cospeito, que vai facer unha nova restauración da Lagua de Cospeito, non? Xa sei que aquí a Diputación non ten ninguna competencia, pero como é un espacio emblemático do que é a Reserva da Biosfera, pois estaría moi ben instar a Administración a que polo menos pois informara ou dera pé a participación tanto do órgano xestor da reserva como do órgano de participación, porque creo que sería moi importante que un espacio emblemático dese tipo, non? Pois que contara coa participación axeitada para que a obra seña o máis beneficiosa posible para todos, non? É un pouco, bueno, simplemente esa cuestión, non? Moi ben, pois recollemos o rogo e se alguén máis, sí? Das concesións mineiras da Terra Chá. Non, este ano non tivemos ninguna novidade nese tema. Recibimos o informe dos humedais, pero non das explotacións mineiras que estaban en funcionamento. Pois, cando poidades, remitir de novo para que non se volvan a esquecer. Nos presentamos toda a documentación e informamos ao respecto. Descoñezo o mecanismo dende Madrid, eso sí que o coñezo, pedirnos información ao órgano xestor e á comunidade autónoma. Nos mandamos toda a información, pero non tiven máis información ao respecto. Non sei se a comunidade autónoma que é a competente na autorización desas explotacións remitiu información ou non, Mara, non o sei. Bueno, na última reunión que tuéramos era o tema de que non a remitira, que lle la volveran a pedir, pero vai un ano. Desde que ela xa puido tela mandado. Podemos volver a facer unha comunicación ao respecto. E en todo caso, se a estas alturas, despois dun ano, a comunidade autónoma non a remitira,
eu supoñome que haberá mecanismos para poder exixirlla. É dicir, obstaculizar así unha administración a outra para a emisión dun informe tan importante, ten que haber mecanismos para poder exixir legalmente. Non pode permitirse eso. Moi ben. Pois recollido tamén este rogo. Alguna cuestión máis? Bueno, pois damos por rematada esta xuntanza do órgano de participación. Como todos sabedes, a continuación vamos a ter o órgano reitor, daremos traslado de todas aquelas cuestións que se foron incorporando a maiores do que estaba contemplado na orde do día. Agradecervos a todos e a todas a vosa presencia, e como non queda nada para as festas de Nadal, se non nos vemos, pois que disfrutedes das próximas datas. Moitas gracias.